Os imos falar do Manual de Uso da Lingua Galega de Benxamil Dosil, unha ferramenta lingüística de grande utilidade para todos aqueles que iramos mellorar o noso nivel de galego escrito, non? A estructura ven dun xeito moi visual, fundamentalmente divídese en 4 partes principais, unha que son a ortografía convencional, outros son os aspectos léxicos, as cuestións gramaticais e as indicacións estilísticas. A maiores, pois, ten un glosario de termos lingüísticos e un índice que resulta moi fácil de consultar para ver os exemplos todos que nos trae para mellorar a nosa escrita.